Galicia é unha nai velliña, soñadora. Na voz da gaita rise, na voz da gaita chora. A gaita é, sin dúbida alguna, a alma da nosa música. Ningún outro instrumento pode expresar como ela os sentidos do povo, e máis aínda cando está por sabias maos gobernada. É por elo que hoxe quixemos traer ante as cámaras a un cuarteto de auténticos maestros no arte de tocar a gaita. Son os Campaneiros de Vila García. Manuela é a muller do Ramón Baliñas, o máis novo dos campaneiros. A súa música é o traballo de sol a sol, o gando, as leiras, o xantar. Ela é a típica muller galega. El, Ramón, é o músico, o gaiteiro, e non nos pode extrañar que lle guste o viño, para mollar a palleta, claro. E aí o tede subido á parreira, coidando nela co mesmo cariño con que fai o viño e co mesmo con que o ofrece aos que o visitan. Poñerse o traxe é todo un rito. Os calzós, a faixa, o chaleco, a monteira. Mentras o observamos, pasan pola nosa mente unha morea de dúbidas e preguntas. Que pensará dos gaiteiros de hoxe? Antes hubo os gaiteiros, como a este o Bento Serras, eran antigos. Os outros foron, depois de falar a vida, todo como eran modernos, que empezaron a tocar con dúas gaitas. E isto, e depois dos solteros hubo os gaiteiros na parte de Lugo, Monteros, os Estales, os Montes de Lugo, os Amigos, os de Liz, que tamén non tocaban mal. E depois fomos indo nosotros. E así foi ben. Agora que estes que veñen agora non traballan tanto, porque queren ganar moitos cartos e traballar pouco. E para iso había que nacer nun tempo antigo que para ir tocar unha festa ganábase 5 pesetas ou 10 pesetas, nada máis. A casa de Ramón é o punto de reunión. Xosé, o irmán de Ramón, tamén toca a gaita. O bombeiro e o tamborileiro son dous artistas no manexo do mazo e dos palillos. Hai que afinar a gaita e a palleta. Bueno, vamos a mollar a palleta un pouco. A miña palleta despois da gaita xa vai a mollar o patrón. Ai, chula, Sí. A ver, vai sacando chiquín, vai sacando xa. Bueno, voy a facer unha pregunta. Por que estamos os campaneiros? Quen tocou a campana despois? Hai un bisabuelo. Un tartarabuelo. Tártarabuelo xa. De que? Porque xa é un Os anexo. campaneiros. E xa é un anexo. Entonces, naquele tempo, Non tiñan o nombre de campaneiros, senón era San Cristán. era de San Cristán, pero naquelo chamaban o campanero. Este Naquele foi a casa do campanero. Así me chaman de agora. Agora. E aí morrerá o asunto dos campaneiros. Esta casa morrerá sempre que a casa dos campaneiros. E ustedes non teñen continuadores, non hai gaiteiros que seguiren aprendendo aí para que Bueno, hai unha natina aquí de Ramón que xa ten alguna afición. Bueno, Pasa que a rapaza que xa lle vai dando un amigallo. Non é moito, claro. Xa foi unha cría, Pois sí. pero como os medios nos hai.
campaneiros de Vila García, por merecementos propios, dedicaron as páginas da nosa cultura musical, e isto seguirán dando guerra cas súas gaitas bellas, pequeñas, cheas de elementos con paralajos que se convirten en objetos de museo, casas. Estas gaitas de agora non soan como as grandes. Eles así, será verdade, decimos nós. Oína en algún sitio. ¿Qué pasa con esta polca? ¿Qué pasa? Esta fue inventada por un tal José Baliñas Viña, ¿De quen é iso? no ano 34, un dos campaneiros. Cale deles, señalame, cale Sobre- deles. É esa? É usted mismo? Sí, é o mismo. Este é o autor dela. Ah, moi ben. E agora están metendo moitas Pero trampas por aí. xa levo do ano tocando moito, do ano 25, a gaita. Xa toquei o acordeón e aprendín para tocar a gaita cunha gaita de canela. E ustedes esta polca teñen grabada ou recollido en algún sitio? Está grabada na Casa Velta de Barcelona. Hai moitos anos. Xa hai uns anos. Aí xa de 15 ou 20 anos. Vamos, alá. Bueno, vamos a dar unha volada por aí. Vamos, venga, tocando. En marcha. Tía, arrímate a mí. O Ramón é o típico gaiteiro, seu de retranca, laberco, de estranga galopín, que máis dunha vez trouxe o noso acordo aquel outro gaiteiro de Popala Rosalía nos seus cantares. Un repulido gaiteiro que manos serán flexidos, como un príncipe vestido, cariñosa palangueira, entre os mozos o primeiro, e nas cidades triunfantes. Tiña costume en cantar aló pola mantiña, con esta niña vestiña as nenas e engañadas.